bo día. Estamos na Escola da Florida e imos a entrevistar a Nathan. Por que che gusta este libro? Porque va dunha familia que é moi enrollada. É interesante. Sí, Por que? porque a mí gústame este libro moito e gústame os capítulos de Simpson. De que se trata? Dunha familia que ten dous nenos, un neno e fan moitas locuras. Cal foi a tua sensación cando a liches? Moi boa. Quen é o protagonista? Homer Simpson, Bart Simpson e Maggie. Era Maggie? Marge e Lisa. Pertence a algunha colección? Non. Que editorial é? Ediciones B, Grupo Z. Recomendarías este libro? Sí, Cantas páxinas ten? No me digas que... non teño ni idea. Si ten películas? Sí, ten unha. Cal é o autor? Matt Groening. Bueno, pois aquí acabamos. Espero que os recomendaríais. Ata logo!